Son 2 fins de semana nos que vai haber máis de 600 personas entre deportistas e acompañantes que van contribuir a que esa ocupación hoteleira que, como decía Ramón, se está resintindo en certo modo en Santiago de Compostela. Esperamos que sea un tema puntual e bueno, todo fai pensar que vai ser van a ser 2 fins de semana moi importantes para a hostelería santiaguesa e para nós, pois, é unha gran satisfacción poder volver a apoiar este acontecemento unindo camiños porque, vamos a ver, combina precisamente o que, por un lado, é o espírito do Camiño de Santiago, a solidaridade, a entrega, o esforzo co deporte e, por outro lado, pois, tamén proxecta a cidade de Santiago e a súa contorna e o evento en sí hacia o exterior. Agora mesmo, pois, bueno, como sabedes, en Santiago medra o número de peregrinos ano tras ano, xa estamos superando, os estranxeiros superan aos españois que fan o camiño e tamén estamos nun momento no que o turismo internacional pois está medrando xunto con o turismo de acontecementos como este deportivo, pois están levando a que o turismo galego cada vez sexa máis productivo para as empresas, que cada vez teñamos un escaparate mellor hacia atraer visitantes estranxeiros e, desde logo, pois, bueno, hai que ter en conta tamén que estamos nas portas do Xacobeo 2027, que sí, Ramón, vamos a apoiar moitos acontecementos deportivos porque entendemos que é un turismo que, ademais de atraer, como decía antes, aos participantes, atrae a familiares e acompañantes, e estamos vendo que tamén é unha aposta que fai que o gasto medio medre. A verdade é que as persoas que veñen por temas deportivos a Galicia gastan máis que un turista normal e nós, pois, apostamos por este tipo de acontecemento.